Hola, ¿qué tal? Muy buen día, querida xentiña del Polo Mundo Adiante. Estánse acercando as fechas da Navidad e para min hai uns colores que identifican moi ben estas fechas, pero non só porque se xa Navidad, sino porque xa son os colores para min da naturaleza. O color verde, o color rojo e eses dous colores mesturados tamén co blanco pareceme que son os colores que máis identifican tanto o inverno dos nosos montes, como son os acebos e máis esta planta que aquí chamamos de mexicans, como tamén as plantas que temos como tipo cactus de Navidad que florece ahora en rojo e en verde. E despois, eu tamén teño este acebo maravilloso que debe de ter, eu contolle que uns 30 anos polo menos. E non ten moitas boliñas rojas, pero son os tres colores que para min son o que máis identifican a Navidad: o verde, o rojo e o blanco. Aparte de que o rojo co verde e co blanco tamén son os colores das medias dos elfos, por exemplo. A min os elfos, duendes, trasgos e demás seres mitolóxicos encantanme, non lle teño que facer. E hoxe, precisamente, queríamos traer unha receta que para min é un clásico e, por suposto, o que máis me gusta para poñelo agora na Navidad é que ten os tres colores meus preferidos da Navidad, que son o rojo, co blanco e co verde combinados. Maravilloso, é que é maravilloso. Aparte de que é super facilísimo de facer. Así que vindevos que vos enseño a facer o canapé estrella da miña mesa nas Navidades. Non me dixades que este tipo de canapés non quedan bonitísimos. Pois eu vamos a aprenderos e a facelos, así que ide pasando hasta a cociña. O primeiro que temos que facer é preparar todos os ingredientes. As anchoas hainas que cortar á mitad. Eu recomendo vos usar unha tixeira, porque se cortan mellor que co cuchillo. Ahora, tamén podedes botarlas enteiras, pero como xa ten bastante sabor, con media anchoa por canapé tamén xa lle chega. Eu sei que hai moitísima xente que odia o sabor das anchoas. En este caso, podedelo cambiar por algo que sexa un pouquinho máis suave. Pode ser, por exemplo, salmón afumado, ou sardinillas, ou, se non queredes que teña sabor a peixe, tamén lle podedes meter un pouquinho de xamón. Pero que teña moi interesante algo bastante como salado. Por eso a anchoa lle queda tan ben. Pero bueno, podedelo cambiar por algo que vos resulte agradable. Por suposto, claro, tendelo que comer ao vosso gusto. Porque claro, estou pensando, o sabor da mozzarella non é que sexa intenso. O sabor do tomate, cando preparamos ahora desta maneira, porque o hai que vaciar, tampouco é que quede un sabor demasiado intenso. Este é como un canapé máis fresco, é como un aire fresco no medio de todos os outros canapés. Entón, quédalle ben algo moi intenso no medio, porque o tomate e a mozzarella van a ser moi suaves. Estas boliñas de mozzarella suele velas en moitos supermercados. Sempre veñen con un consuero. Casi todas traen este tipo de canastilla que ao subila e girala así pa un lado xa fai como de escorredero. Podedes deixalas metidas no suero hasta a hora de montalos. O seguinte que vamos a facer é vaciar os tomates. Teñen que ser cherry, mellor que se son rojos, porque é o bonito desto, non? A combinación dos tres colores. Cortámosle como unha terceira parte, non pola mitad, porque non quedarían bonitos, e a forma do tomate ten que conservarse como así, de maior a menor. Entón quitámosle solo esta parte daqui de arriba. Polo general suelen ter aquí como dous nervios. Quitámosle estes dous nervios e cunha cuchara vaciámolos e poñémolos a escorrer así, boca abaixo, nunha servilleta.
E, por suposto, na miña casa non se tira nada e todo isto que lle quitamos aos tomates valenos para calquera comida. Isto podemoslo picar en cachiños, comelo con tostadas ou así, e se non isto todo vale para facer un guiso, para botarlle a calquera comida. Normalmente, casi todas as marcas deste tipo de queso de mozzarella suele traer cada paquetiño 24 boliñas. Entón, estas 24 boliñas daríanvos para un paquete destes de anchoa, que como as picamos a mitad, normalmente os paquetes tamén traen unha dúxia de peixiños, pois picados a mitad, 24. E darían para facer 24 canapés xustos. O seguinte que hai que facer é picar o cebollino. O sea, o cebollino é a parte aérea de un tipo de cebola, o sea, as folliñas de arriba, que é hueco polo medio. Entón, o que queremos buscar é que facer como se foran circuliños. Hai que picalo super, super, super fininho, vale? En boliñas pequeniñas. Se non son descapaces, co cuchillo, collete, por exemplo, unha tixeira. E xa temos todos os ingredientes listos, así que vamos a empezar a montalos. A maneira correcta de montalos para que non vos rompan, non vos caian, nin teñades problemas é: primeiro, metémoslle o cachiño de anchoa aquí ao tomate. Doblámolo así e só vai ocupar o fondo daqui do tomate. Despois, as mini mozzarelas estas sempre teñen unha forma, sempre, sean de cales sean, unha que é como máis plana e outra que é como máis redondiña. Pois deixamos a redondiña cara arriba. E simplemente poñemos así, non apretamos moito para que non baixe demasiado tampouco, que non é necesario. Agora, collemos a brocheta, para que non haba problemas de que nadie se pinche a punta da brocheta, o que facemos é espichar e atravesar todo isto, así que a punta, atravesámola, e deixamos que a punta quede aquí ao final, para que cando metamos o canapé na boca non haba problemas, porque por aquí a brocheta é plana. Enterramos hasta aí a brocheta, hasta que non se vexa, e como a mozzarella está húmeda, porque sempre ven en suero, mollámola no cebollín, a tope, porque lle queda super ben. Mollámola así, se nos pega aquí o tomate, quitamos o que sobra, e este sería o resultado. E vámoslo poñendo no noso boliño de pan. Como este é un canapé, vaise a comer ao principio da comida. E, por suposto, como aquí nada se tira, o boliño de pan despois podémolo cortar para comer a canda a cena. O sea, que só vamos a usar de soporte para poñer as brochetas, porque así non tocan unhas nas outras, quedan separadiñas e non se estropean de bocado. Por hoxe, nada máis. Espero que vos gustara moitísimo esta receta e que vos animedes a facela nas vosas casas estas festas. Que teñades unha bonita Navidad e feliz 2024.